No informe de case 300 páxinas, a UCO relata que polas mans de Ábalos pasaron 95.000 euros que nunca declarou a Facenda e que dedicou a gastos persoais e pagos a parentes e amigas. A maior parte destes ingresos en metálico coinciden coa súa etapa como ministro de Transportes. A UCO sostén que os ingresos non coinciden coas informacións facilitadas polo partido. Poño un exemplo, segundo o PSOE, en xuño de 2019 entregaron a Ábalos algo máis de 300 euros en efectivo, pero segundo a cifra manuscrita nese sobre, contiña 500 euros máis. O informe refírese ao exasesor de Ábalos, Coldo García, e a súa exmuller como os custodios e xestores dos gastos do exministro. Din que unha proba do intento de disimular os ingresos é a linguaxe empregada nas súas conversas. Chistorras, soles ou leitugas sería a súa maneira de referirse aos billetes de 500, 200 e 100 euros. Cando Ábalos lle pedía cartos a Coldo, din os axentes, sempre se refería a eles como folios. O informe tamén reflicte unha conversa en que a muller de Coldo lle confirma ao exasesor que vai ir á sede socialista de Ferraz recoller un sobre. Coldo pídelle que llo leve a Ábalos.